Dixemos se tiñades xoias atentos porque onte o prezo do ouro acadou o seu máximo histórico e seguro que o noso tasador Marcos Pérez sabe a canto vai exactamente. Boa tarde, Marcos. Que tal? Moi boas tardes. Pois sí, unha vez máis acadou o máximo histórico. Chegou onte, superou un pouquiño a barreira dos 138 euros o gramo de 24 quilates. En máis de 20 anos de profesión nunca viras tal cousa. No, nunca vira eu tal subida. É verdad que nos anos 70 houve unha subida impresionante, despois nos 2000, pero xa que como esta de agora que estamos vivindo, dende logo é para... É que parece un pouco o día da marmota, non? Cada vez que nos visita temos que vir co titular de bateuse o máximo histórico, pero que imos non hai teito, parece. Que está pasando? Sí. E que vai pasar? Sí, parece que non. Eu confío, bueno, pois un pouco que máis falan os expertos é o porqué destas cousas, non? Estáse debilitando o dólar, xa sabemos os conflitos que hai bélicos en todo o mundo, os que pode haber esta inestabilidade, a xente está mercando euros e os grandes bancos centrais tamén están mercando euros. Iso fai tamén que suba o prezo. Claro, vai facendo acopio. Pero entón, se está no prezo máximo, que estas cousas non me entero de nada, un pode pensar, non é bo momento para mercar ouro. Claro, é que eso é un pouco o que hai que pensar un pouco en que vai pasar. Pois mira, a xente está mercando un montón de lingotes. A verdade é que antes dispoñíamos en casi 48 horas de moitos lingotes e xa os pequenos de 1, 2, 5 e 10 xa temos que esperar porque está a fábrica... Non hai estocaxe, non hai... Non hai, están fabricando... Telos aquí, non? Porque parece que... Sí, aí teño. Parece que vai seguir subindo. Entón son 100 gramos de ouro. Ese parece que sí, ¿no? Sí, pon aquí 100 gramos. Sí. E agora mesmo, a canto valería ese lingote que ten Juan? Esto anda sobre 14.000 euros. Wow. Un pouquiño máis de 14.000 xa. Sí. Caramba. Porque estamos a falar de ouro de 24 Ouro de 24 quilates. Sí, isto que se chama o ouro de inversión. Ouro de inversión. Falábamos de si é bo momento para mercar, pero na outra cara da moeda, Marcos, é bo momento para vender ou mellor ser pacientes? Claro, a ver, por unha parte, está nun momento altísimo, non? Como non estivo nunca. Se alguén ten aí un ouro na súa casa, pois como me pasa moitas veces, non? Que veñen que teño que facer unha obra, que teño que algunha cousa que necesito uns cartos tal e bo momento. Sí, porque estamos pagando increíblemente ben. Se non tes necesidade, probablemente eu esperaría. Esperaría porque parece que un pouco as previsións é de que isto siga incrementándose, por lo menos un tempiño este ano. Durante este ano, non? Que igual ainda non acadou o seu máximo en 2026. Efectivamente, mellor pois estar atentos. E vender a xoia ou fundir para despois vender? Fundir para despois vender non é boa idea. Mira, ensínote, por exemplo, isto. Isto é un trozo dunhas xoias fundidas, non? Isto son cosas miñas de taller. Pero se ti fundes as túas xoias despois ou vir nun establecimento de compra-venta de ouro, pódense por problemas para vendelas. Porque tens que vender unhas cousas que se podan identificar. Senón sería moi fácil. O ladrón rouba, funde e vende. Ah, vale. Entón, salvo que ti demostresme que ti pois é unha herencia porque teu pai era xoieiro ou tes un taller de xoiería, podes... Que eu estaba pensando nos dentes de ouro, que mellor alguén ten que vender un dente de ouro e queda feo levar o dente de ouro e é mellor fundilo antes, non o sei. Pois, traen meus dentes, sí. Vale. Así tal cual. Sí. A ver, é moi difícil de separar o dente do metal, Sinceramente, a min tamén cústame con herramientas e tal. Sí. Sí. Entón entendo que a xentiña en casa, bueno, por lo menos que nos traigan limpos. Agradecese. Bueno, imos ver un exemplo, non? Porque xa vexo que trouxeche todas as túas ferramentas. Por exemplo, temos aquí estas pezas. Vale. Ímolas tasar para saber a canto irían pesar pesa, Iso é ouro todo? Sí, a ver, aquí comprobalo, non? E que tipo de ouro? Sí, o que facemos... Normalmente, primeiramente, pois é unha inspección visual por si llevemos algún cuño. Normalmente o ouro de 18 quilates pon 750, que significa que é o 75% ouro, non? Que é ouro de 18 quilates. De quen son estas pezas? De alguén do equipo, De alguén do equipo, non vamos a ver. Que sí. Pois entendo que familiares ou... Legado familiar. Eso entendo que é un xogo, porque é a mesma peza, entón vamos a analizar unha. O que facemos sempre é deixar un rastro de... Se é de alguén do equipo, analiza as dúas, non vai a ser. Se isto é dourado, polo que sexa, pois a marca ten que ser dourada, primeiro deso. E despois ten que soportar o ácido de 18 quilates. Aí vemos que sí, que o está aguantando.
Cando se trata de xoias, case sempre 18 quilates. Ou tamén se traballo de 24 quilates para xoias? No, 24 euro puro é moi brando, non se traballa. É moi feble, claro. Son os lingotes. Entón, vamos coa conta. Se queres, podemos facelo todo xunto. Sí, claro. Canto pesa eso? 133 con gramos. 31, non lle... Que queres por, 31 chores o... Hai alguén que mañá non ven traballar si isto ouro. A ver. E por canto hai que multiplicar isto? Vale, pois hoxe en día podese pagar en tenda uns 90 euros gramo. Parabéns á persoa do equipo porque ten 11.997 euros. Non está mal, Está moi ben, está moi ben. 12.000 pavos. Sí. Está moi ben, sí. Mira, ti, bueno, estamos a falar, claro, de 133, é bastante pesado, quero dicir, non? Se a peza é máis pequeniña, igual falamos de menos, pero ao mellor en un anel ou nunha gargantilla tamén temos aí unha cantidade... pero xa che digo, hoy en día, se queredes facer, estas son unhas compras que fago eu habitualmente, non? Así como se etiquetan co seu peso. Esta cadeniña, unha cadeniña fina, podemos por aí, que pesa 5,45. Tamén sería de 18 miramos quilates, 5,45 por 90 euros o gramo. 490. Que non está nada mal. 490, unha cadena. 500 euros, sí, Polo señor. coiro non das nada, non? De momento non, pero... E o que podo aportar eu. Pero non sei se entre o público hai ouro ou non. A lista David Zamor non é para que lle collas ouro, sino alguén que teña interesado en tasar unha xoia o mellor vender. Aquí estamos nerviosísimos e medio mareados. Eu tiña... Porque eso... Mira, non sei se é boa época para comprar ou para roubar. Digo, perdona. Perdona, Marcos, o subconsciente, que dicía Marcos, é difícil de separar os dentes de ouro do metal. O difícil é separalo da persona, que é algún que cerra a boca fuertísimo. Bueno, eu teño aquí tres amigas, Carmen, Nieves e Isabel. Vamos para, vamos a levar para ali, por favor. Eles queren tasar unhas xoias e a ver se facemos la tarde e vamos merendar aquí. Por favor, acompañadme por aquí. Ti que llevas a enseñar? A cadena. Ti que tes unha cadena tamén. De reuma. E ti que llevas a ensinar? Ti unha? Esta. Elas cadenas todas. Vide por aquí. Cuidado. Bueno, É que é bastante habitual ter cadeiñas destas. Estamos aproveitando, Marcos, que estás aquí. Esta muller vende Lousamo de Famunda. Desde Lousamo. Está moi ben. Pasen. Uy, aquí vemos cadea con medalla tamén, Iso pesa. Aquí hai joyerío, non queremos broma. Pasen a Isto que foi un agasallo, que foi? un regalo do meu marido, a ver. A ver canto te quero. Vamos por orden, non se van a mezclar as cadenas. Sí. O teu nombre era, perdón? Isabel. E eres Isabel, vale. A ver, que nervios, A Inspeccionar. ver se non me foi regar ben. A ver se o marido vai dormir hoxe no sofá. Sí, parece que sí. Parece que sí que vai Aquí dormir no sí. sofá o que, Marco. Parece que regalou ben. Vamos a facer, entón. Isto falamos sempre de se ti viñeras, por exemplo, xunto a min a vender as túas, non é o precio que vale Que nervios. Pásame a calculadora. A mí me gusta a calculadora. Juan Pareces aquí, unha o meu zapata mellor destas. axudante esta noite. Está emocionadísimo. 16,61. Capicúa, ademais, o número. Seguro que dá sorte. Por 90. Por 90. Podíamos llevar un pouco máis, pero Pode vamos a llevar multiplicar que- por 90. Pois ten 1.494 euros. 1.500. Con Sí, señor. Mira, 1.500. Redondeamos a 1.500. Seguimos. Mira, aquí estos son... Vale, pois mira, algo moi ¿Cómo semellante. te chamas ti? Carmen. Carmen, e que nos fala? Esta que é unha joya, Ese é un agasallo? regalo, mitad. Mitad regalou o meu irmán, mitad comprei no eu. Ai, eu. moi ben. Bueno, entón máis ou menos... Ahora vas a ver se teu irmán puxo boa parte ou che roubou. 13,98, xa pomos 14. 14. Que Eu sempre redondeo para arriba, moi ben. Que sempre. maravilla. 1.260 euros. Toma. Pero temos un Como público lle dicen hoxe a xente precaución na estrada por a climatoloxía, vos tamén precaución ao volver a E casa. Nieves es ti, verdad? Pois nada. E isto que é unha esclaviña? Ah, e Vale, un anel. cambiámoslle. A ver. Vale. Ui, Nieves. Moito É moito contenido, home. Vides cargadas, Vale, se non importa, mira, facemos así unha pruebiña. Claro, imos comprobar. Cantes comprar así euro, non? Efectivamente. É ouro. Moitas veces, Bueno, ouro, no caso de pero- algunhas xoias que están perlas ou pedras, como non é ouro, non se pode pagar por perlas, restas o peso. Neste caso non o vamos facer, vamos a pagalo todo igual. Este cordonciño, xa lle veo eu. Dixo que a perla foi Que ten- cambiada. Ten boa cor. Cambiada que se estropeou. Ala. 2709.
Cuidado, estamos lle cargando. Vamos a hacer un morendazo a salir de aquí con el Lonzame. ¿Quieres que lo diga o no lo digo? 2.500 euros. Bueno, eso dice, filla. Non ia ser menos. Caramba, Arredondei. Sí, era un pouco menos, 2.500, pero aí está. Nada, sempre redondeamos para arriba, sempre. Bueno, sabes que o ser o intermediario algo perder no camiño. Isto xa queda para mí porque é unha comisión. claro. No, por favor, por favor. Eu teño unha pregunta que teño que facer a bolas tres. Andades todos os días así ou poñede ouro para vir o quen andai? Eu ando todos os días con nada. Todos os días? Todos los días. Eu solo con esto. Vale. Con a niña con esta no, porque me cae na piscina. Ai, claro. Si solo temos un micro, si pudiéramos falar unha vez. Eu desde que me regalou a señora onde traballei, que me puxo no cuello así, ando. Bueno, pues moitas grazas, porque se prestaron a tasar as súas xoias, e se sabedes o valor que ten, e tamén a contar as historias persoais. Moitas grazas, Marcos. Nada, a vos, como sempre. Non sei canto tardará en volver para falar do outro máximo histórico, porque A parece semana que que será... ven. Como vai a cousa, verdad, Marcos? Creo que é importante tamén recomendar que invirtades os profesionais, que alguén que non controla desto que tampouco se volve moi toro, non? No, sí, sobre todo onde se compra, onde se merca, e sempre preguntar e asesorarse por un profesional, sí. El ten efectivo, Seguridade. despois a reclama. Claro que efectivamente. Despois o que vas ter que facer é traballar, porque en 4 minutos temos Mesa Canalla. Ala. Wow.